porque nos vai todo nesta revolta. Para paralos, para votalos, e para limpar e mudar, e facer cousas novas, e con novas maneiras, temos que estar aquí, e para que cando veñan a buscarnos, atopen unha manchea de xente a protestar, e non como no poema de Brecht. É imprescindível desaloxar o PP do goberno da Xunta. Hai que paralos. O domingo, día 21, este país, este povo, tenlle que dicir a Rajoy que non vai connosco. E temos que dicirlle, por suposto, a Feijó, que non nos representa. Que... Sí, sí, ese tipo fora, cando era novo, era guerrillero del Cristo Rey. En el Ferrol del Caudillo, que se chamaba así de aquel, además apostaba por eso. Andaba con cadeas. Os máis novos e as máis novas non sabedes, terámbolo contado, pero andaban con cadeas. Queimaran ya a igrexa o cura dos mariñeiros porque estaba cos mariñeiros, non cos guerrilleros del Cristo Rey. Ese hoxe é director da Guardia Civil, mira ti. Que bien, menos mal que a Guardia Civil hoxe é moito máis demócrata e civilizada que ese animal. Eu vou facer un pouco o show porque emiten esta feita. E hai que ser alegres, non? Temos que pasalo ben. Feijó. O lobo capado por fin o uvea. Pero o uvea. E agora xa remete contra Beiras, non se atrevía. Decía, no, mellor non falar din, non vai a ser que volva. Ah, como a mí xa me mataron tantas veces e resucitei tantas outras, pois deberían de ter un pánico atroz. Dixo outro día, non sei se onte ainda, dixo, do Beiras dixo, pero ese señorito que toca el piano e vive en un pazo e va por aí dicendo que defiende a la gente del común. O seña que tocar un piano, saber tocar o piano, é cousa de señoritos. Por eso, Feijó acaba de cargarse o bacharelato musical que costou tanto tempo en construir. Claro. Este é un pobo que loitou. Non vos deixedes que vos metan nos miolos que a culpa de sermos colonizados é nosa. Estamos a xogarnos os dereitos democráticos.